Ola, picariños e picariñas do IE San Rosendo. Aquí vos veño eu, a acompañar neste ano que acaba. A ver se entre a forza vosa e a miña o imos botando fora e traemos outro novo, que nos deixe evitar pouquiño a pouco a primavera. Ben sabedes que levo tempo delegando a visita na miña xente, homes e mulleres que tanto vos falaron e cantaron estes anos pasados. Cousas da vida préndenme lonxe da nosa terra alta, así que, desde a distancia, hei ser eu quen desta volta vos conte algunhas ocorrencias que aniñan na cabeza do apalpador e lle enchen o corazón de lume. Aí vos van, unha tras doutra. Que nada, nin ninguén, rouba a ilusión e a alegría da vosa mocidade. Eu, que ben sabedes que vou máis vello cos camiños, dígovos que o mundo non pode ser mundo sen o voso alento, sen a vosa coraxe, nin o voso entusiasmo. Que non vos prive nunca de ser xente noviña. Tampouco ningún ano extraño como este que agora acaba. Aprendede del, do que vivimos nel, para serdes definitivamente xente solidaria con quen máis padece as atrocidades que cometen cada día por diñeiros xigantes moi poderosos contra persoas, animaliños, terras, ríos e mares, montes e fragas, contra a historia que somos. Querede formar parte do mundo, que tantas veces o móvil que adorades vos tapa, e que está aí chamándovos, desesperado para que o sintades vivo, palpitando no canto da chuvia, debaixo da neve, á sombra dun carballo, no bico da avoa, do avó, da nai, do pai, na man do amigo e da amiga, do irmán, da irmá. Aprendede a pasar nel tamén os tempos duros. Aprendede a miralos para seguir adiante e sabede que ese é o mundo real, o que nunca debedes estar ausentes. Sin vós nel non é mundo, non hai mundo. E aínda vos digo máis. O mundo será verdadeiramente mundo se antes aprendemos a querer e a coñecer este anaco del no que estamos e que lle chamamos Galicia, que é o noso berce, o noso alento, o noso país, sen medo, sen vergoña, decididamente firmes, na intención de amar, de coidalo e de defendelo, de vivir. E eu digo-vos tamén que o seu idioma é quen lle fai ser quen é. Sen el sería terra esmorecida, esmagada por outra máis forte. Sería terra morta, e aínda que non sexa doado de crer, hai quen hoxe, consciente ou non, arrepuxa ao galego para que caia, porque o queren esgarecido para poder pechalo nun andel. Cego, disecado. Así me dixeron a min fai ben pouco. Non me vale, non lo quiero, non me interesa. Asombro e dor e carraxe sentí. Porque aquí estamos tamén as persoas que lle queremos dar a vida que merece. Porque a súa vida é a nosa vida. Porque é o idioma que nos sitúa e nos distingue entre todos os povos do mundo. Como non o habemos amar? Cando polos camiños adiantes dá con xente que non nos quere deixar ser quen somos nin estar onde estamos, o vello apalpador reverdece e faise novo como a vós. E a xente toda da terra alta acode unida ao seu berro. Viva para o idioma galego! Deste xeito, queremos dicir, non o deixamos na casa, saiamos con ele na boca, na man, na memoria e no corazón. Falemos, escribamos, pensemos e soñemos en galego. Deixámoslle a porta aberta, que saia, que entre. Así é como reverdece el tamén, como remoza e como respira. Así que, picariñas e picariños, escoitade o berro do apalpador e defendede con firmeza o idioma cando alguén o queira achicar. E dicide, querémolo vivo, útil, guapo, sempre, sempre, sempre. Deixo-vos con estas palabras do poeta Manuel María, compañeiro da terra alta. O idioma é a forza que nos xungue e sostén. Se perdemos a fala, non seremos ninguén. Ata o ano
Saúde e canto merlo.